Estamos aquí, hoxe é o día 15 de novembro do ano 2025 e eu que estou a punto de cumprir 97 anos nunca viñen a esta casa e, bueno, deuse a circunstancia que non viñen nin en vida de Antón, nin viñen durante moitos anos despois do seu falecemento, pero se dá esa circunstancia de que Domingo Bobillo e o seu irmán Xián Bobillo decidiron facer un acto que é un pouco curioso para min, que estamos nun dos salóns da casa natal de Antón Tovar para dúas persoas falar da vida e da obra do gran escritor. Estamos na casa natal da Pereira. A Pereira foi un pouco a Arcadia de Antón Tovar, que vivía na cidade de Ourense, e Antón Tovar, como tantos poetas, pois sempre tivo recordos para a infancia. A infancia é a patria dos poetas, decía Rilke, é unha cita obrigada, coa que eu non estou plenamente de acordo, si ben é certo que en algúns casos si hai que estar de acordo. No caso de Antón Tovar, a aldea foi importante para el, sobre todo como recordo, foi moi importante para el a infancia, en parte, só en parte vencellada a esta aldea. Xesús, es un dos grandes valedores de Antón Tovar, é unha das persoas que máis o ten reivindicado como poeta, e eu quixera que empezases explicándonos se realmente Tovar é tan importante na literatura galega do século XX, se é un home importante, como situamos? Bueno, non está mala pregunta e ten algo que ver cun artigo meu que circunstancialmente témolo comentado ti e máis eu, porque non hai moito publiquei na Voz de Galicia un artigo sobre Antón Tovar onde dicía o que eu creo que xa teño dito en algunha outra ocasión, de que o poeta Antón Tovar é un dos 4 grandes poetas da literatura galega do século XX. Refírome aos poetas que xa nos deixaron, os poetas mortos. E os poetas son Ramón Cabanillas, Álvaro Cunqueiro, Celso Emilio Ferreiro e Antón Tovar. Pero como eu tamén teño dereito, incluso neste tipo de entrevista, a falar desde o meu punto de vista, quero dicir que quizáis habería que engadir un poeta que é José Ángel Valente. José Ángel Valente apenas ten obra en galego, ten 7 poemas en galego, esas 7 cantigas de Alén, que eu prologuei precisamente, pero para min a literatura non ten fronteiras e, polo tanto, José Ángel Valente, aínda que non escribise esas 7 cantigas, é un poeta galego, é un poeta de Ourense, é un poeta das Burgas, é un poeta que escribise en Londres ou escribise en Xenebra ou escribise en Almería, por citar 3 localidades importantes na súa biografía. Bueno, leva as saudades de Ourense, eleva a morriña de Ourense, eleva o seu mundo de Ourense, a súa infancia, o seu instituto, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, máis ben falo dun pentateuco de poetas, os 5 poetas que acabo de mencionar. Estou convencido de que así gustaríame que algún día houvese un debate público sobre quen son os grandes poetas de Galicia do século XX. Eu creo que son os 5 que acabo de mencionar. Con todo, quizáis Tovar, para a xente, digo, para o mellor para a xente do normal, é un poeta un pouco menos coñecido, non? Que os outros. Quizáis habería que facer, non sei, en poucas palabras, cal é a valía, onde está o foco do valor da obra poética de Tovar. Certamente Antón Tovar é menos coñecido que os outros 4 poetas que eu acabo de mencionar, el Ramón Cabanillas, Álvaro Cunqueiro, Celso Emilio Ferreiro e José Ángel Valente. Quizáis ao longo da conversa poden saír algúns dos datos ou das circunstancias que nos permitan entender
porque o solitario e o angustiado e o torturado Antón Tobar foi tan pouco coñecido na súa época e tamén segue a ser pouco coñecido hoxe. Como é sabido, Antón Tobar foi membro honorario da Real Academia Galega. De feito, era moi difícil que o conxunto dos académicos naquel momento votasen a favor de Antón Tobar para que este ocupase unha cadeira de académico numerario, porque sabían, primeiro, que xa non era un home novo, pero sobre todo sabían que era un home que estaba moi traballado polas súas angustias, polas súas doenzas, e, polo tanto, a súa presenza física na academia ia ser nula. O que si merecía é ser académico na súa mellor instancia, e por iso o fixemos académico de honra. E un bo día chéganos do Museo Reina Sofía unha solicitude á Real Academia instando ao señor presidente da Academia, que creo que naquel momento era Barreiro Fernández, para que a Academia designase un poeta académico ou non de Galicia en lingua galega para que se tivese en conta ese nome, entre outros, doutras latitudes e doutros países, para que optasen o premio Reina Sofía de Poesía Iberoamericana. E a Academia pensou en min para que eu fixera o informe correspondente e case me gustaría, porque eu vexo mal e, por outra parte, ti lees moito mellor, que leras o informe que empeza aquí. Di así, sobre a poesía de Antonio Tobar. Poeta de intimidade radical. O seu intimismo, como acontece con outros grandes poetas intimistas, é un intimismo revelador, tamén da conflictividade histórica na que esta intimidade reflexiona e sofre. Poeta asemade da bella casa, da nenez e das cousas diarias entrañables do fogar. Páxinas hai nos seus primeiros tempos nas que hai incursións no eido denominado de aquela da poesía social, nel sempre feita desde home que engade sofrementos, os da injusticia exterior, as súas angustias, os seus fondos desacougos e os seus radicais escepticismos. Na súa poesía, sabia na súa aparente sinxeleza, é grande a capacidade comunicativa. É tamén a dun poeta sempre fiel ao seu sentimento angustioso da existencia e a uns modos literarios que o singularizan en castelán primeiro e en galego despois, dentro do discurso poético dos últimos 45 anos. Afirmaba Vicente Risco, en 1963, que non existía un libro naquelas datas no que a dor chegase tan lonxe. Referíase a Arredores, de 1962. Referíndose a Non, de 1967, Álvaro Cunqueiro proclamaba a Antonio Tobar como uno de los poetas gallegos más grandes de nuestro tiempo. Un crítico de fora, o filólogo Antonio Tobar, debruzouse admirado sobre as páxinas deste poemario. Poeta solitario, autor dunha poesía senlleira, o home Antonio Tobar Bobillo vive, sempre, alleo a cenáculos, os focos da prensa, e procul negotis, lonxe de barafundas. Pese a posuir recursos moi comunicativos, é poeta hoxe por hoxe para poucos. Escribe nunha lingua periférica e desde actitudes periféricas, é dicir, que distan do brillo social e das ocupacións preponderantes. É merecente, pola súa alta calidade e pola súa eficacia comunicativa, doutra sorte, chegar a outras minorías. As maiorías, hoxe por hoxe, non están coa poesía. Que bonito. Que ben condensado, non? Bueno, está ben recollido, non? A complexidade de Tobar, esa apartarse dos círculos, sí. E só poeta,
ou algo máis que poeta? Antón Tovar é certo que para moita xente, eu diría que casi para todo o mundo, pasa por ser un poeta e con frecuencia é denominado o poeta Antón Tovar. Pero realmente Antón Tovar é máis que poeta, é tamén un gran prosista. Eu sempre que penso nesta cuestión, penso nun poeta español do século XVI, que nacera en Fontiveros, provincia de Ávila, e que se chamaba nin máis nin menos que San Juan de la Cruz. E San Juan de la Cruz pasa por ser un gran poeta, pero o que non sabe algunha xente ou moita xente é que foi un extraordinario prosista. Pero aínda séculos despois seguimos a falar do poeta San Juan de la Cruz, como falamos do poeta Antonio Machado, co que estamos eclipsando no caso de San Juan de la Cruz e no caso de Machado a súa extraordinaria obra en prosa. Pois ben, mutatis mutandis, Antón Tovar é un caso bastante semellante ao de Antonio Machado ou de San Juan de la Cruz, porque hai como mínimo 2 libros en prosa, libros memorialísticos, que paga a pena que ocupen un lugar verdadeiramente preeminente na historia da literatura galega en todos os seus xéneros. Eu diría que os 2 diarios que publicou, un no 87 e outro pouco antes de falecer, son diarios, en primeiro lugar, insólitos na literatura galega. Non existen diarios como os que escribiu e publicou Antón Tovar, pola súa sinceridade, pola súa autenticidade, porque el de pronto mergúllase, non digo na cerna do espírito, que eso parece que é literatura, nas tripas do seu espírito, chega ao fondo sin fondo, como diría Rosalía de Castro, da súa alma, regresa desa viaxe coas páxinas que logo publicou neses 2 diarios que son moitas veces arrepiantes, que son turbadoras e que desde logo son dunha extraordinaria orixinalidade. É a orixinalidade de quen conta cousas que ningún outro escritor ten contado, eu creo que en Galicia, nin en galego, nin en castelán. E contas cun talento prosístico que moita xente non sospeita en Antón Tovar, porque cree que Antón Tovar está dentro dos límites da poesía en verso, realmente hai estes outros 2 diarios. Algo semellante, non exactamente igual, acontece nun libro de conversas que lle fixo Del Caño, que logo recolleu en volumen que eu prologuei, e nesas conversas el íspese, como fai en toda a súa literatura memorialística, e mesmo chega a decir cousas que nunca dixera. Por exemplo, eu recordo unha conversa que o propio Del Caño titulou primeiro no Faro de Vigo, onde se publicou por primeira vez, e logo no correspondente capítulo da edición en volumen do libro, onde dice: eu creo que a persoa que non é comunista non é unha persoa decente. Eu, que algunha vez teño pensado algo que está máis ou menos na periferia dese aserto, eu mismo quedei coa boca aberta o día que me encontrei con esta afirmación, o que proba que realmente, claro, Antón Tovar dixo cousas que ninguén dixera, e publicou cousas que ninguén publicara. Esas páxinas, el sempre as escribiu para nós, para todos, para o público? Ou porque polo menos en parte publicouse, en parte porque ti o alentaches, non? Bueno, a miña relación con Tovar desde o 15 de maio de 1966 é moi intensa, grande, frecuente.
bueno, de alguma maneira, con consellos meus, con conversas miñas, pois puiden influir para que emerxese o prosista que el levaba dentro. Pero realmente isto que acabo de comentar é algo que lle dixo, tirándolle da lingua, a Del Caño. Sí. O 15 de maio do 66 é unha homenaxe en Ourense, no vello Hotel Roma, que xa non era Hotel Roma daquela, a Celso Emilio Ferreiro, e que ten que ver non só con Celso Emilio Ferreiro, senón que os organizadores, eu entre eles, pero non o único, daquela homenaxe, tamén pretendíamos que esa homenaxe fose unha plataforma desde onde se emitisen signos literarios ou non a favor dos campesiños do Ribeiro de Miño, porque neste momento Pedro Barrié de la Maza, a quen as malas linguas chamaban Pedro I el Inundador, estaba asulagando os mellores viñedos do Ribeiro de Miño, entre eles 3 viñas que meus pais tiñan na veiga de Ventosela, e nas que eu traballei de neno e de adolescente nesas viñas, e que desde o 66-67 están asulagadas. Pois ben, houve unha serie de oradores ao final do banquete, entre eles, naturalmente, Otero Pedrallo, que iniciou a serie oratoria, e logo Blanco Amor, Méndez Ferrín, eu, Manuel María, José María Castroviejo, Emilio Álvarez Blázquez, etc. Pois ben, a primeira percepción que eu tiven de Antón Tobar, cando estaba detrás do micrófono tratando de tatexar unha especie de discurso laudatorio para Celso Emilio Ferreiro e execratorio para os asulagadores das viñas do Ribeiro, Antón Tobar estaba, eu creo que tan emocionado, tan conmovido e ao mesmo tempo tan desconcertado, que realmente como peza oratoria non fixo gran cousa. Pero eu vin o home triste, e iso confirmouse despois cando estiven en tantas ocasións máis preto del, vin un home torturado, vin un home angustiado, vin un home cheo de temores, e que portaba día e noite, un día e outro día e outro día, estes temores, estas angustias e esta tortura. Este foi o Antonio Tobar que escribe desde ese psiquismo, o Antón Tobar que escribe desde ese humus que é realmente o humus dunha persona verdadeiramente atormentada. Últimamente, nun prólogo a unha antoloxía poética estupenda que fixo Delfín Caseiro fai unha descripción moi precisa do que é a poesía atormentada de Antón Tobar, pero a poesía atormentada de Antón Tobar non é unha pose de poeta existencialista, non é un xesto que emite un poeta que sempre pensamos que están tristes desde Bécquer para cá, non hai pose, non hai un xesto, non hai un ademán retórico. Toda esa dor, toda esa tortura, toda esa angustia, todo ese tormento expresado nos seus versos e tamén nos seus libros en prosa, é a expresión cabal, precisa, auténtica, nada convencional, nada retórica, do mundo atormentado, como si dun personaxe de Dostoyevsky se tratase, que leva desde casi o momento de nacer ata que morreu Antón Tobar. Si a cara é o espello da alma, a cara de Antón Tobar, aquela cara que eu vin por primeira vez, creo, no Hotel Roma o 15 de maio do 66, estaba definindo todo o universo moral e angustiado que levaba dentro. Algúnas veces se pido perdón aos posibles oíntes desta entrevista
en vez de Antón Tovar, de Antón chamolle Antonio, porque durante décadas eu chameille Antonio, o que pasa que alá polos anos casi 70 aparece na vida de Antón Tovar outro Antonio Tovar, que era catedrático de Filoloxía Clásica na Universidade de Salamanca, un home eminente que facía crítica literaria nas revistas españolas da época e fixo unha reseña moi aguda e moi emotiva dun dos libros de Antonio Tovar. E desde aquela Antonio Tovar, que era para nós Antonio Tovar, decidiu chamarse Antón Tovar para non competir co filólogo clásico da Universidade de Salamanca. E cambiando un pouco de tema, non? Porque ao final, calquera que te lea, calquera que siga os teus artigos, aí se sabe que unha das grandes simpatías túas por Tovar ten que ver coa reivindicación da lingua nas súas obras, non? Con como el traballa ese tema nos seus poemas. Que nos podes contar sobre iso? Bueno, eso está contado sobre todo por min nun dos prólogos da antoloxía poética de Delfín Caseiro, que é de hai 2 anos, do ano 23. O prólogo central é o prólogo del, pero hai un prólogo meu que realmente pon o acento nos 5 poemas que el publicou en Calados Esconxuros, que editou Xerais, e que leva un prólogo de Anxo Tarrío. Anxo Tarrío, que hai que telo moi en conta, porque é un dos primeiros grandes descubridores da poesía de Antón Tovar. De feito, el fixo a súa memoria de licenciatura, moi novo, recén licenciado en Filoloxía na Universidade de Santiago, sobre a poesía de Antón Tovar. E aí hai algo que é curioso, é sorprendente, é insólito na poesía galega incluso do seu tempo, porque é certo que no seu tempo, Longa noite de pedra, o famoso libro de Celso Emilio Ferreiro, hai un poema sociolingüístico moi reivindicativo que empeza a lingua proletaria do meu povo. Ben, pero outros poetas non menos comprometidos coa lingua e coa causa da lingua, non fixeron poemas desta índole. O de Celso Emilio, é certo, é único na súa ópera Omnia poética. Pero Antón Tovar está tan interesado na problemática lingüística que escribe eses 5 poemas que son insólitos na poesía galega durante varias décadas. Pero cuidado, porque Antón Tovar, que quizáis alguén tildou nalgúnha ocasión de que chega un pouco tarda a poesía en lingua galega, eso non é certo. Todo o mundo chegou tarde daquela a poesía en lingua galega. Manuel María, por exemplo, que pasa por ser alguén que parece que cando naceu cantando o himno galego. Non, ninguén nace cantando o himno galego, nin siquiera eu nacín cantando o Internacional, por máis que miña nai di que sí. Pero, bueno, miña nai queríame tanto que era capaz de dicir eso, o que fose falta, con tal de deixarme ben. E si non, o meu Suso naceu cando choraba cantando a Internacional, para dicir que a min ninguén me fixo comunista, que eu nacín comunista. Bueno, equivocábase nunha cousa, eu nunca fun comunista, eu quero ser comunista, pero non nacín comunista. Quero decir que un home como Manuel María estréase como poeta cun libro en castelán. Un home como Novoneira estréase como poeta cun libro titulado Abrojos, do que son eu propietario material, que foi inédito, que só en parte está publicado, que está en castelán e que é anterior en anos o primeiro libro dele en galego, que se titula Os Eidos. Por lo tanto, é aquel momento. Antón Tovar, que por outra parte é un pouco máis vello, por tanto vive un tempo en que as inquedanzas da galeguidade son menores, son menos latexantes, por lo tanto empezou en castelán. Pero en El tren y las cosas ten un poema que se titula El gallego, en que él
piropea a lingua galega cuns adxetivos verdadeiramente conmovedores e promete e ademais non nos fallou, promete que vai servir esa causa e a partir de aí ven o libro Arredores do 62, ven o libro Non do ano 67, etc, etc, etc. Falaba galego? A súa lingua era o galego? Bueno, eu creo que falaba o galego como se falaba daquela o galego, falaba o galego con determinado tipo de xente, porque el foi educado, foi socializado en castelán como todo o mundo daquela. Seu pai, por outra parte, non era un labrego dunha aldea, era unha persoa que tiña o perfil socioeconómico dun oficinista, polo tanto, non era esperable que nesa casa se falase en galego. Sobre o galego da infancia, da adolescencia e da mocidade e aínda máis de Antón Tovar, eu creo que ti sabes non máis que a min, máis que a ninguén, porque hai un personaxe sobre o que me gustaría que ti levaras o facho desta conversa, a Susa. Fálanos da Susa. Susa vive, é a criada que vive na casa, que comparte espazo con toda a familia e que chega ela sendo unha mociña para aleitar, para cuidar dunha das irmás de Antón, creo que era de Raquel. Entón, Susa, claro, xa de entrada a min como muller chama moito a atención, porque unha muller que é nai solteira, que deixa a súa propia filla ao cuidado de outra muller e que vai á cidade a traballar. E en que vai traballar? En principio en dar de mamar a un bebé que non é o seu, non? Que persoalmente supoño que tuveron que ser momentos moi complicados para Susa. E logo para Antón Tovar, Susa é un pouco unha figura alegre en casa, é unha figura maternal, non? E el di en moitas ocasións que é quen traía a lingua galega. Susa si debía falar sempre en galego en casa. Ti coñecíchela? Non. Nunca viches, non? Non, nunca. Bueno, entendo que coidou de todos os irmáns. Antón dicía que lles ensinaba cancións, que lles ensinaba o que era literatura popular. El moi pronto lle dedica un dos seus poemas. E logo simboliza, e isto sí que recordo perfectamente escoitarcho contar a ti, non? A traballadora, non? A clase traballadora, a muller que traballa en casa, ese poema, como son os versos da escoba. Que bonitísimo eso, non? Cando Susa morre. Pero leos, porque os tes aí. Na casiña do río, aquí, chamábase Xesús no seu pobo, fomos nós quen lle demos co tatexar da infancia aquel nome sinxelo, fomos nosoutros, fora ao longo do tempo da doce casa colleitando, cos seus mimosos dedos, unha ringleira de rapaces, con xeneroso peito, e a miña irmá criou e a todos viu medrar dende o sosego. E o verso da escoba, estou vendo as túas rayas no meu... Comeu do mesmo pan, bebeu do mesmo xerro e chorou as mesmas vaguas que logo viñeron. Son palabras fermosísimas, para unha traballadora doméstica. Non hai aspecto que se te escapara no momento en que redactaches o artigo, pero creo que hai un. Por que a Susa ten tanto amor non só a Antón, sino a todos os irmáns? Por que ver que tanto amor, tanto afecto, tanto agarimo, tantos cuidados por aquilo? Bueno, é que a Susa, por circunstancias da vida, ten que vir de familia moi pobre, ten que deixar a súa filla na aldea, que a cuidarán os avós, os pais dela. E entonces, ela non ten o seu fillo, pero os seus fillos son aqueles rapaces, algúns deles pequenos. Habería que indagar se vive aínda esa filla que ela deixou na aldea, que ia ver unha vez ao ano ou dúas veces ao ano, pero volvía á casa dos outros fillos, que eran Antón Tovar e os seus irmáns. A min gostaríame saber se a súa filla chegou a saber iso, que en todo caso aquela nai que ela
coñeceu pouco porque había unha vez ao ano ou dúas veces ao ano, aquela nai había un poeta triste, un poeta atormentado, pero que tamén a quería infinitamente e que a inmortalizou. Tobar foi un poeta no seu momento, cando ele estaba vivo, cando estaba publicando, foi un poeta recoñecido de algunha forma, era unha persoa que cando saía unha obra del recoñecíase o seu traballo. Sí. Non? Falanos un pouco do proceso de edición das obras. É fácil hoxe acceder ás obras de Tobar? Como, onde, por qué? Bueno, sí, hoxe quen queira simplemente como lector, non digamos xa como curioso da literatura ou como investigador, Antón Tobar está aí en calquera biblioteca, supoño que en moitas librerías. En todo caso, hai unha edición extraordinaria, que son eses 2 tomos que editou o Pen Club con prólogo de Marcos Valcárcel, que é o responsable da edición que se titula Poesía en galego de Antón Tobar, e que leva ao final do segundo tomo un epílogo meu. Polo tanto, bueno, ten unha edición Cuidado, ademais, condigna, digna do poeta. Marcos Valcárcel fixo un traballo de editor extraordinario, como é moi importante o prólogo do primeiro tomo del. Pero bueno, Antón Tobar nunca foi un poeta tan coñecido como Celso Emilio Ferreiro, que de feito tamén é un caso extraordinario no sentido etimolóxico, fora do ordinario, é un caso insólito, pero nas minorías selectas, que son as que len, as maiorías non len. Quen lee a inmensa minoría, como decía Juan Ramón Jiménez, foi coñecido e recoñecido. Xusto porque era así, eu, no ano 74, cando Antón Tobar non ten publicado máis que 2 libros en lingua galega, arredores dos 62 e non do ano 67, eu que daquela tiña un pouco de poder editorial na editorial Acal de Madrid, onde eu dirixía a colección Area Longa, pois en Area Longa publiquei un tomo que se titulaba, teño por aí tamén, Poesía Galega Completa, e aí están arredores, non, e un libro inédito que se titula O vento no teu colo, que é un título precioso, e que ten como subtítulo Poemas a Tucha, que eu non sei se é Poemas a Tucha ou Poemas a Atucha, pero esta é unha cousa que ti tes que dilucidar. A Tucha, a outra gran... A Atucha. Entonces, como saiu unha muller importante na vida de Tobar, na biografía de Antón Tobar tamén aparece Atucha, porque Antón Tobar sempre tivo moitos problemas religiosos, misturados moitas veces cos problemas eróticos, el mesmo ten falado de, eu que sei, de episodios que diría calquera que se educou como a min no catecismo do Padre Astete, episodios pecaminosos, máis ou menos pecaminosos, hasta que por fin encontra a Atucha, e a Atucha pois vai ser a súa compañeira, no sentido que eu intento explicar sempre que teño ocasión. Compañeiro, compañeira é aquel que pode comer do teu pan, que pode comer na túa fonte, no teu prato, no teu cazo, bueno, o que pode comer na túa man. Ese é o compañeiro, esa é a compañeira. E encontrou esa compañeira, e encontrou nesa compañeira tamén, bueno, a muller que lle resolveu tamén a problemática erótica que ele arrastraba, supoño que desde antes de ingresar nos xesuítas, porque a problemática de Antón Tobar é unha problemática moi complexa, é unha problemática moral, é unha problemática religiosa, é unha problemática sexual, é unha problemática familiar, é unha problemática social, etc., etc., e todo iso está aí nos seus libros, porque se hai un libro que sexa a biografía íntima dun poeta, estos son os libros de Antón Tobar.
Por lo tanto, Atucha tuvo moita importancia, pero é curioso, porque Atucha era crente e practicante. Eu recordo unha vez que estaba con Tobar nos últimos anos ou meses da súa vida e había unha foto, había unha estampa da Virxen e esa Virxen era unha Virxen na que creía unha muller ucraína que daquela era doméstica del, xa morrera Atucha. Polo tanto, dixo que esa estampa, esa Virxen consolaba moito a esta pobre ucraína, que en todo caso tiña que estar gañando o pan e a vida pois fora do seu país, neste caso na casa dun ateo chamado Antón Tobar. Dixo, pero que a presenza desa estampa que a consolaba. E dixo Antón Tobar, que felicidade que algo te poida consolar, porque Antón Tobar nunca foi consolado plenamente. Que encontrou na Atucha, crente, el ateo, recalcitrante, como para que lle fixera, non sei se consolo, pero un pouco de compañía. Entonces, o poemario é un poemario a esa muller que lle trae a compañía, bueno, pero que tamén lle trae, que lle resolve os problemas eróticos que o asediaban, torturando moitas veces, como explica, sobre todo nos libros en prosa. Vese moi ben en ese poemario. O vento no teu colo é un poemario menos torturado que os outros, non? De alguna Bueno, porque o vento no teu colo acaba de chegar a ela, acaba de descubrila, acaba de encontrarse co amor e acaba de encontrarse coa compañía. Está na lúa de mel. Bueno, desta relación amorosa, claro, entonces o vento no teu colo, é dicir, que eso eu daría a man dereita, non a esquerda, eu daría a man dereita por escribir un título dun libro como ese. O vento no teu colo. Mira unha cousa, pero o teu traballo con Tobar non acaba no 74, ou si? Empeza. Bueno, máis ou menos empeza, non? O compromiso de Alonso Montero coa causa tobariana. Si se ven libros de Tobar ou sobre Tobar, pois hai libros que levan prólogos meus, que levan epílogos meus, hai artigos meus en periódicos, en revistas, en outro tipo de publicacións, hai conferencias, eu ademais de que fui o editor desa poesía completa, que daquela eran 3 libros en galego, hai un libro que a min me persegue desde sempre, que é El tren e las cosas. Pero este libro é quen fixo escritor a Carlos Casares, porque Carlos Casares fixo algunha confesión neste sentido. El descubriu a poesía, descubriu o encanto da palabra literaria en El tren e las cosas, que é un libro que engallolou a Vicente Risco, a Carlos Casares e a Álvaro Cunqueiro, 3 lectores de extraordinaria categoría. Ben, pois Antonio Tobar, claro, é un poeta, é un prosista tan importante, que tiña que figurar tamén nas antoloxías da poesía do século XX, da poesía castelá. Aparte de algo que hai que decir, non estamos agora en campaña electoral, polo tanto eu non vou facer nada en favor de que alguén vote o Partido Comunista, pero hai que decir que Antón Tobar foi militante desde relativamente pronto do Partido Comunista e foi ateo. Contra o que diga o seu irmán máis novo, Santiago Tobar, que escribiu á Real Academia Galega en 2 ocasións, unha carta, polo tanto 2, dicindo que por favor non fixeran protagonista do Día das Letras Galegas a Antón Tobar, porque iso ia a dar lugar a que moita xente, académica ou non, dixese del públicamente que era ateo e comunista. E nunca foi comunista nin ateo. Bueno, tiña que ler o libro de conversas que lle fixo del Caño, porque non só é comunista, senón que a todos os que non somos comunistas
empezando por ti, Patricia, e por min, que quero ser comunista, en fin, algo teño andado. Pois estamos no inferno dos réprobos, porque el chega a decir que non lle parece persoa decente aquela que non é comunista. E de pronto ven este irmán a solicitar da Real Academia Galega que non lle concedan este loureiro literario para evitar que se fale destas cousas. Evidentemente, se o fixesen nesa ocasión ou noutra, protagonista do Día das Letras Galegas, claro que os estudosos da vida e da obra de Antón Tobar terían que falar da súa militancia e terían que falar do seu ateísmo e dos problemas como chegou ao ateísmo, das súas inquedanzas religiosas, dos seus tormentos religiosos, do seu medo ao inferno, etc. etc. É dicir, claro que desto hai que falar, parece asombroso. É a primeira vez na historia da humanidade en que unha familia solicita dunha institución que non lle concedan un galardón ou un loureiro a unha persoa. E digo aquí porque, bueno, é de xustiza dicilo. E, ademais, eu creo que está cometendo falsidade este señor, porque dixo que ten tamén o aval de 23 sobriños seus. A min gustaríame saber se falou cos 23 sobriños e os 23 sobriños, que supoño que serán persoas relativamente novas, todos eles están de acordo en que hai que ocultar, porque se trata dunha vergonza o ateísmo e o comunismo de Antón Tobar. É unha mágoa, esa homenaxe tan merecida, ademais, non? Bueno, eu espero que algún día lle dean o Día das Letras Galegas a Antón Tobar, viva ou non viva eu, pero bueno. Falando así de homenaxes, quen está facendo un traballo moi bonito de recuperación e de dignificación da obra de Tobar e da vida de Tobar é o Museo da Limia, eu creo que... Pois agradezo que se me faga esa pregunta. Hai unha persoa que é deste ámbito da Limia, que é Delfín Caseiro, que foi profesor, que é un dos grandes coñecedores polo menos da poesía de Antón Tobar. E no ano 23 publicou en Xerais unha antoloxía poética, así se chama, que leva un prólogo seu. É unha antoloxía temática, están moi ben escolleitos, un dos temas é precisamente o capítulo que lle dedica aos poemas de reivindicación da lingua, pero logo outros o poeta atormentado, outros o poeta do eu, etc., etc., outros o poeta que tamén se enfronta á injustiza social. É dicir, é unha antoloxía que é, nese sentido, modélica, e que leva un prologuiño meu fundamentalmente sobre os poemas sociolingüistas del. Pero, bueno, Delfín Caseiro, hai que dicilo todo, en honra da verdade, é unha das persoas máis activas no Museo da Limia, que está en Vilar de Santos, e hai un grupo de persoas no Museo da Limia, sexan ou non do universo literario, que están coa figura, coa obra de Antón Tobar. Nunha das vitrinas que hai no Museo da Limia, das vitrinas dedicadas a manuscritos, a libros, a distintas edicións de libros de Antón Tobar, hai un manuscrito que non sei neste momento se é completo, creo que é algo incompleto, que é o Dicionario Ideolóxico da Lingua Galega, porque Antón Tobar, que algunhas veces foi tildado de ter un léxico un pouco limitado, e, bueno, eso foi un reproche que non ten nada que ver coa realidade. Se hai alguén preocupado pola cuestión lingüística, xa antes de converterse nun poeta en lingua galega, sistemáticamente en lingua galega, ese é Antón Tobar. E el é o home que decide escribir o primeiro dicionario ideolóxico da lingua galega. E sempre que falamos de dicionarios ideolóxicos, polo menos no ámbito hispánico, eu penso nun dicionario que foi moi importante na miña formación filolóxica, que é o Dicionario Ideolóxico de la Lengua Castellana de Julio Casares, que foi secretario perpetuo da Real Academia Española. Ben,
porque ir do significante ao significado, eso teñeno feito desde Marcial Valladares a hoxe, pasando por don Eladio Rodríguez González, varios lexicógrafos, pero alguén que fora do significado significante, que eso exixe unha capacidade intelectual e unha agudeza intelectual verdadeiramente extraordinaria. Preguntábame domingo se habería que publicar iso, aínda que non estea completo, que eu sospeito que non está completo, claro que habería que facer, non digo esforzo, eso hai que publicalo por decencia filolóxica, por decencia filolóxica. Por lo tanto, eu quero tributar aquí unha homenaxe ao Museo da Limia, naturalmente dentro dese grupo, o traballo que ven facendo, non só pola antoloxía, o profesor Delfín Caseiro. Bueno, estamos na Pereira, non? Nesta casa naquel estivo aquí, dende que foi unha casa importante para el, é unha casa moi grande. Que crees que hai que facer con estes espazos, con estas... Bueno, pois ao principio falei algo desto, está moi ben a pregunta. Si estivésemos en Cataluña, xa non digo nos Estados Unidos, en determinados campos universitarios, esta casa hoxe estaría restaurada axeitadamente, desde hai 20, 30 anos. Tiña que ser un museo literario. Aquí tiña que estar este museo e tiña que sabelo a alcaldía deste concello e tiña que sabelo a Diputación desta provincia, que é a provincia de Ourense, para ter unha casa a que viñesen os escolares que saísen coa idea, eses escolares, de que acababan de estar na casa onde empezou a tatexar as primeiras palabras que logo serían versos un dos grandes poetas do país deses rapaces.